Cada día faz máis cousas novas que ao mellor pois non podes facer nunha imprenta, non podes encargar 2 revistas, non podes facer 20 sobres personalizados cada un co seu nome. E que non pasou algunha vez por unha copistería para imprimir un traballo ou sacar unhas fotocopias de urxencia? Pois, aínda que moitos pensen que estes negocios son cousa do pasado, o certo é que seguen moi vivos. Nuria. E que eran lugares, Marta, prácticamente de peregrinación, onde os clientes, moitos deles estudantes, facían cola pacientemente para poder imprimir os seus apuntes e os seus traballos. Hoxe os tempos cambiaron, xa non se tira tanto do papel e copisterías como esta tiveron que reinventarse, ampliar a súa carteira de produtos e servizos. Hoxe ofrecen todo tipo de produtos personalizados onde se pode imprimir prácticamente de todo. Nun tempo en que todo se garda na nube e se comparte por WhatsApp, hai negocios que parecen doutro século, pero seguen moi vivos. Yo es que prefiero esto que mandar la información por internet, porque como siempre te están avisando que no des datos personales, prefiero la fotocopia. Aínda que as fotocopias xa non son o principal reclamo. Cambiou moito o volumen de cousas, porque antes era máis fotocopias, máis encuadernacións de espirales, eso todo. Ahora pois cambiou un pouco, pero bueno, os estudiantes ainda siguen imprimindo todo, porque agora como é todo digital, pois estudiar tamén todo digital tampouco... Somos estudiantes de arquitectura, entonces es algo que frecuentamos con bastante... Invertimos bastante sí. aquí. Agora os pedidos fanse en liña, as máquinas son máis modernas e o servizo é case inmediato. O papel segue vivo, pero as regras xa son outras. Outro tipo de cousas, regalos máis personalizados, imprimen cousas máis personalizadas, por exemplo, temos chicos de diseño de moda que imprimen con os papeles especiales, xente que quere invitacións de bodas con cartulinas especiales, un tamaño especial. A digitalización obrigou a moitas copisterías a pechar, pero as que souberon adaptarse seguen a ser imprescindibles.